A primeira das paradas do presidente da Deputación da Coruña producíase no campo de fútbol Eleuterio Balallo, no que se executan diversos traballos de mellora das instalacións. Ademais da ampliación do terreo de xogo, renovarase tamén o seu céspede. O proxecto enmárcase dentro do Plan Único. Está valorado nuns 235.000 euros, dos que o ente provincial achega ao redor de 171.000. Aquí estamos comprobando a renovación do que é o campo de herba artificial, polo que pasan ao redor de 300 rapaces e rapazas todos os días ao longo do ano, no? Co cal, bueno, ao final, como sempre, a Deputación está detrás da inmensa maioría das inversións, da inmensa maioría dos concellos da provincia, e, bueno, simplemente comprobar como é a nosa obriga, que o que se fai merece a pena e ver, digamos que de preto, a execución das obras, non? Tamén tivo tempo de comprobar a marcha das obras de saneamento e abastecemento de auga que se están a levar a cabo no núcleo de Abelleira. A actuación conta cun orzamento de máis de 236.000 euros e vai tamén con cargo ao Plan Único. Creo que o Plan Único da Deputación que logra concentrar unha inversión prácticamente inigualable en todas as deputacións de España, con un plan que pasou de 24,5 millóns de euros a este ano, que chegará aos 100, donde además lle damos liberdade aos concellos para que podan decidir a que obras o consideran necesario adicar, e por tanto creo que un plan que vai consolidándose, que vai buscando o seu sitio na propia sociedade local coruñesa, e por tanto, bueno, as miles de obras que financiamos ao longo do ano acreditan que un plan ben pensado, que un plan ademais de provincia, de todos os grupos políticos da corporación, creo que ten todos os parabéns dos alcaldes e alcaldesas da provincia. As obras da Diputación sempre son importantes para todos os concellos, e non nos en particular pois tamén. Nos destinamos prácticamente todos os fondos que nos veñen no Plan Único a obras. Ademais, puxémonos o día, levábamos moitísimo retraso no Concello. No ano 19, cando entramos, estaba despois de 2017, ainda sin siquiera empezar a licitación. Polo tanto, agora creo que vas a ver moitas carteles da Diputación ao longo do camiño, porque temos moitísimas obras en marcha. Aproveitouse a visita tamén para proceder á entrega dunha furgoneta ao Club de Remo Muros, unha aportación que forma parte da liña de subvencións que a Deputación dedica a clubs de remo e piragüismo de toda a provincia para financiar a adquisición de vehículos, e a que destinou neste 2022 unha achega de 200.000 euros.